A simple vista pouco teñen en común as pinturas rupestres das covas de Altamira coa obra vanguardista de Marcel Duchamp ou Picasso. Sen embargo, os alumnos do Colexio Galaxia atoparon un nexo común de unión entre estas diferentes expresións artísticas que veñen de plasmar nesta peza que leva por título A Altamira de Duchamp. Ata finais de mes permanecerá exposta na Praza do Centenario. Quisimos hacer una representación, una versión de, bueno, de una de las pinturas más emblemáticas de la prehistoria, como son las cuevas de Altamira, y un poco fusionarlo con conceptos un poco más contemporáneos. Ambos lados podemos ver, pues, bueno, dos frases que cogimos bastante emblemáticas, importantes, una relacionada con la obra de Picasso y otra de un artista, Marcel Duchamp, que hablaba un poco del mundo de las ideas, de todas las ideas y los conceptos que tienen que estar detrás de todas las obras. Entonces quisimos hacer una mezcla entre estas dos cosas. Este proxecto educativo enmárcase na programación do Xuño da Cultura das Artes, na que se implican non só o Concello e as asociacións, senón tamén os centros escolares. Agradecerlle que isto se faga dentro de este mes de xuño, no que as artes e as letras pois son as grandes protagonistas, pero son os grandes protagonistas enseñando o traballo que se vén facendo de todos os colectivos, desde os colexios, desde as asociacións, non? Eu creo que a cultura pois debe nacer sobre todo da inquietud da xente, das súas asociacións e os concellos, en este caso, o que temos que facer é darlle canles de participación. A obra contou tamén coa colaboración dos usuarios do taller de carpintería da Unidade do Servizo de Drogodependencias de Ribeira.